Unha feira do viño na que participaron 12 adegas de Chantada pertencentes á denominación de orixe Ribeira Sacra. Representantes de cada unha estiveron con Televinte, ou ben na feira ou ben no set que tiñamos a carón da Carpa Ceiral, onde entrevistamos a un dos adegueiros veteráns neste evento. Outros 30 anos de estar na feira do viño, que hoxe se fai os 30 anos que estou aquí, desde o primeiro ano que foi fundada, é o único que estou desa época que se fundou a feira esta. Porque os outros azul xa marcharon, outros se envolveron, claro. E outros así. E eu vou quedando así, axudando xa os fillos, e seguindo porque eu, pois claro, gústame isto, eu son participante do viño. E estás entusiasmado coa feira, porque é o único adegueiro de Chantada que estivo nas 30 edicións da feira. Cada ano vai a máis, porque as cousas van mellorando, estamos moi ben, e que está isto moi ben organizado, bueno, temos unhas festas preciosas, que para min gústame, bueno, isto vai a máis, porque antiguamente había menos cuartos, non había tantas orquestas como hai agora, nin estaban os estandos tan preparados, porque aquí temos isto moi moderno, me parece. Eu estou moi contento, sí, ¿no? Eso, de todo o que se fa. Os estandos cos cubetos, a verdade que foi unha recuperación bastante, claro, interesante. Antiguamente, nos primeiros anos, pois non había las carpas, nin había unhos estandos e unhas casetas moi achicaditas, pero hoxe estamos todos moi, está moi ben. Eu, para mí, encontro-me satisfeito e contento. A verdade que Televinte sempre mirara a feira un pouco desde a outra parte do stand. E hoxe metémonos aquí por primeira vez e realmente as dimensións son pequenas para traballar durante 2 días, pero a verdade que vos sodes uns artistas, non? No vos sentido da palabra, porque sabedes sacarlle o máximo proveito a este espacio. Intentamos amañarnos un pouco no espacio que temos, pero bueno, tamén é unha sorte ter un stand destas características, tan lucido, digamos, non? Porque a verdade é que sí, non? Estes stands que xa se levan, digamos, utilizados desde fai moi pouquiños anos, a verdade é que voltar, digamos, ao nacemento. É unha imaxe xa do pueblo, non? Da feira do viño xa é unha imaxe que a xente coñece por aí adiante, pois o tipo de presentación de stand, sí. Bueno, que tal a feira este ano? Está empezando, pero bueno. Moi ben, o sea, presenta ben, o tempo pois formidable, e a xente parece que animase a acercarse aquí e degustar pois estas colleitas de viño de dar bodegas, non? Adegas que participaron na 30 edición da Feira do Viño e ofreceron os seus caldos a máis de 50.000 persoas que visitaron a vila durante os 3 días que durou o evento. Lembrar que ademais de Viñedos Lareu e Viña Caroña estiveron presentes Adega do Fortes, Vía Romana, Amedo, Condado de Sequeiras, Viña Ribada, Adega As Covas, Terras de Vendaña, Calexotes, Quinta de Alvarado, Terras de Líncola e Adega da Veiga.